O meu nome é Elia. A miña avoa chamoume así porque dicía que nacín co brillo do último raio do sol. Esta aventura tamén nace nese instante de luz, nese intre fuxidío imposible de reter. Cantas preguntas nos faciamos cando mirábamos xuntas a atardecida. Imaxinábamos unha viaxe cara a ese lugar remoto onde a terra termina e se asoma a inmensidade do mar. En Galicia existe ese lugar. Pódese tocar e sentir a súa maxia, a súa beleza e o seu misterio. Porque dende aquí pode verse a última posta de sol da Europa continental. Dende o balcón da Costa da Morte, o sol mergúllase no océano Atlántico e se desprega o pano de sombra que lle dá paso á noite. Unha sombra que viaxa durante todo o ano avalada polo xiro da Terra, que durante 2 meses fai de Galicia o lugar máis ao oeste da Europa continental onde asistir a este espectáculo. Mais como é ese lugar por onde escapa a última luz do día? Esta é a miña procura, o meu destino, o meu camiño. Dende o primeiro mergullaste nas súas terras, nas súas paisaxes, na súa gastronomía, recantos que engaiolan, momentos que compartes, lembranzas imborrables. Galicia. No meu horizonte busco a Ara Solis, o altar do culto ao sol, orixe prehistórica da ruta xacobea, difusora da cultura occidental que hoxe coñecemos. Pegadas de millóns de persoas permanecen aí, nun camiño peregrino de onte e hoxe, dentro dun espazo e tempo existenciais, onde aprendes a mirar máis alá. E decátaste de que somos o que aprendemos dos nosos devanceiros e o que compartimos cos demais no noso camiño cada día. Aquí, en Galicia, na Costa da Morte, onde acaba a terra do continente europeo, o sol descóbrenos un final que nos une e convértese nun novo principio. Para todos. Alén do solpor.